Podemos xogar? Pois non podedes xogar, porque sodes mulleres. Ao fútbol xogan os homes e bonecas para vostedes. As bonecas para vos, eso é unha parvada. Nos queremos xogar e meter a goleada. A goleada de que? Se non sabedes xogar, vai tirar a portería e o porteiro a parará. Non queremos que haxa guerras, nos queremos igualdade. Non nos parará ninguén, todo iso é verdade. Deixade de pelear, que iso está moi mal. Non fagades esas cousas porque iso está fatal. Vamos deixar de pelear, Mayra ten toda a razón. Perdoade, amiguiña, só se